Galicia insta a ter en conta os profesionais do mar na xestión marítimo pesqueira como parte da solución aos problemas neste eido. A conselleira do mar Rosa Quintana presentou en Bruselas o vídeo Galicia dende o mar, que mostra a realidade do sector pesqueiro galego. A conselleira do Mar Rosa Quintana presentou en Bruselas o vídeo Galicia dende o mar para amosar as autoridades europeas e a sociedade en xeral a realidade do mar e das súas xentes na comunidade autónoma galega e concienciar da importancia de que o aspecto social se xa tido en conta a hora de adotar medidas de xestión como a fixación dos totais admisibles de capturas e cotas. De feito, a titular de mar, incidiu que os profesionais do mar se de supoñer un problema para un medio mariño son parte da solución ás dificultades que se poidan atopar neste eido, pois non entenden a súa vida sen o mar e están concienciados no seu cuidado. A representante do Executivo Galego salientou que Galicia é unha rexión relativamente pequena, pero cun sector pesqueiro moi importante e que os protagonistas desta peza audiovisual son xente real traballadores e traballadoras da pesca do marisqueo e da acuicultura de Galicia, comprometidos coa conservación do medio mariño e dos seus recursos, porque son a garantía do futuro do seu medio de vida e das eracións vindeiras. Rosa Quintana lembrou que das decisións que se toman en Bruselas, como a fixación das posibilidades de pesca para o 2020 na próxima semana, dependen milleiros de familias, e apelou a telas en conta e traballar da man para seguir mellorando resultados obtidos nos últimos anos. De feito, apuntou unha mostra dese bolo a bordo sector e da conciencia na conservación dos recursos é que a maioría das pesqueiras nas que faena a frota galega se atopan en bo estado biolóxico e niveis de rendemento máximo sustentable. Neste sentido, a titular de mar explicou que o medio mariño dá emprego directo en Galicia a máis de 20.000 persoas e a unhas 80.000 de xeito indirecto, pois cada posto de traballo no mar xera entre 4 e 4 e medio en terra, trátase de familias, incidiu, que todos os decembros se xogan o seu futuro inmediato, coa fixación de posibilidades de pesca do ano seguinte. E instou a que o Consello de Ministros de Pesca da próxima semana non se vese reducido a un simple baile de cifras a alfa ou a baixa nas toneladas de peixe que se poden capturar. A presentación do vídeo Galicia dende o mar pretende concienciar da necesidade de que na xestión marítimo pesqueira se teñan en conta tanto o aspecto medioambiental como o económico e o social, pois da explotación dos recursos pesqueiros dependen moitos profesionais do mar e poboacións costeiras enteiras. Con este objetivo, Galicia tamén entregou xa ao Goberno de Estado e á Comisión Europea informes sobre o impacto que terían na comunidade autónoma As propostas de recortes de cotas na pescada, un 20% de media entre as augas do Cantábrico noroeste Gran Sol e no Surelo, un 48% de media entre as augas do Cantábrico e o Sur de Fisterra para o próximo exercicio. Son estas dúas especies, a perda de ingreso rondaría os 90 millóns de euros, afectaría de xeito directo a preto de 3700 tripulantes. A maioresa consellería do mar tamén levou ante Madrid e Bruselas outros informes como o do estado da cigala no Cantábrico noroeste ou dos presuizos que causa no palangre galego a non extensión a todas as frotas da norma que proíbe o cernezamento de aletas aos tiburóns.